ainda que, bueno, prácticamente... Hola, bons días. Vamos a empezar este seminario chamado Exilios Ibéricos en clave comparada, nos 70 anos da fundación do Consello de Galiza. Este seminario está organizado conjuntamente polo Consello da Cultura e polo Grupo de Investigación ISPONA, da Universidade de Santiago de Compostela, pero o seu responsable principal José Manuel Núñez Seixas, de modo que ele vou a ceder a palabra para que diga unhas palabras de conxunto sobre este seminario e logo xa empezamos o traballo. Ben, moitas grazas, señor presidente. E ante todo, bons días a todas e todos, e que, sobre todo, pola heroicidade que supón hoxe desplazarse, chegar até aquí. Como ben coñecen moitos de vostedes, hai 70 anos exactamente creouse en Montevideo o Consello de Galiza. O Consello de Galiza foi o máis semellante que houbo no exilio a un goberno galego. Non foi técnicamente un goberno galego porque o Estatuto de Galiza, en que fora plebiscitado a finais de xuño do 36, non chegara a ser aplicado, pero sí que cumpriu a función simbólica de manter a memoria e o legado do autonomismo, do galeguismo republicano nos difíceis anos do exilio. O Consello de Galiza tivo unha xencia político-institucional meritoria, probablemente foi maior o seu rol, como xa dixen, simbólico e como garante desa continuidade histórica, desa continuidade da memoria republicana, que a súa incidencia no que foi un proceso de reartellamento do antifascismo e do antifranquismo en xeral galego e español despois de 1946-47, así e todo a súa existencia chegou até os anos da transición. O noso propósito a hora de conmemorarmos este evento, a Fundación do Consello de Galiza, non era só incidirmos outra volta nos diferentes aspectos do exilio político galego, aspectos que xa foron en parte abordados hai case, se non lembro mal, 13 anos, por un grande congreso celebrado tamén aquí, que foi o exilio galego. Obviamente, sempre poderíamos engadir detalles, sempre poderíamos engadir novas facetas, novos enfoques, hoxe están dispoñíveis moitos máis fondos documentais, empezando por arquivos epistolares, algúns deles dispoñíveis na rede, grazas á actividade do Consello de Cultura Galega, do Arquivo de Migración Galega, pero consideramos tamén oportuno que era hora de escudarmos e preguntármonos polo significado do Consello de Galiza dentro do seu contexto, dentro do contexto que non podía ser outro que a experiencia antifascista dos povos ibéricos, en xeral, e a experiencia antifascista europea en un ámbito, digamos, supraibérico. E facer isto, coller, digamos, ou aproveitarmos a efeméride tamén para preguntármonos por cales son as categorías de exilado e migrante que manexamos habitualmente, cales son as súas fronteiras, cales son os problemas que plantexan, que escudarmos o estudo do exilio. En dalí que a maiores do Consello de Galiza, maiores do exilio galego de diversos aspectos do político galego e español, que teñamos aquí neste seminario ou contemos coa presenza de coñecidos especialistas europeos e latinoamericanos sobre os diversos exilios ibéricos, pero tamén sobre outros tipos de exilio que non sempre son considerados ou non sempre son vistos de perspectiva comparativa, o propio exilio dos fascistas despois de 1945, os exilios latinoamericanos, etc. Ben, e sen máis, creo que me toca presentar o noso palestrante inaugural. Creo que é bastante coñecido nesta casa en Galicia, non precisa de máis presentación, así a todo, para quen aínda non o coñeza, simplemente dicir que o profesor Ramón Villares, catedrático de Historia Contemporánea da Universidade de Santiago de Compostela, foi reitor da Universidade de Santiago de Compostela,
e a máis de membro de diversas institucións e corporacións culturais, entre elas a Real Academia Galega, e presidente dende aí xa uns cantos anos do Consello da Cultura Galega, e ia dicir o Consello de Galiza, pero ainda non. O profesor Ramón Villares é coñecido, empezou interesándose pola historia agraria, coñecida a súa obra sobre a propiedade da tierra en Galicia, 1500-1936. Despois pasou a esculcar, a explorar outros eidos, a historia intelectual, a historia da historiografía, a historia do nacionalismo, e agora mesmo o exilio constitúe unha das súas inquedanzas, as súas preocupacións a investigadoras fundamentais. Froito disso son varios textos que sei que están no prelo, e como froito precisamente esa reflexión se ven nos ofrecer hoxe a súa palestra sobre o Consello de Galiza e os exilios ibéricos. Entón, profesor Villares, despois te da palabra. Gracias por este presentador tan ilustre que me tocou hoxe. É breve, ademais. Bueno, un seminario de exilios ibéricos, pero o motivo é o Consello, a fundación do Consello de Galiza hai xustamente agora 70 anos, nun lugar que non sabemos moi ben cual era Bos Aires, naturalmente, pero que oficialmente esta foto que aquí está e outras foron teóricamente tomadas en Montevideo, de modo que no medio do Río da Plata naceu unha institución que se chamaba Consello de Galiza e que estaba chamado a ter pois un protagonismo desigual, pero importante, primeiro entre a colectividade galega emigrada, en segundo lugar na relación política coa oposición antifranquista en España, no interior, ainda que menos, e especialmente dentro do funcionamento das institucións republicanas do exilio nos anos 40. A institución foi fundada en 1944, por tanto, 15 de novembro de 1944, e non sabemos exactamente cando concluiu, cando foi disolta, máis ou menos 1975-76, tivo, por tanto, unha vida que é paralela á propia existencia da ditadura militar, da ditadura política de Franco en España, pero tamén tivo moitas fases. Unha primeira fase da que me vou ocupar aquí e outras fases posteriores que son quizá máis coñecidas, pero que tiveron menos incidencia dentro da vida política da oposición á ditadura franquista en España. A primeira fase é a fase na que hai un liderato específico do seu fundador e gran mentor, que foi Alfonso Castelao, e a fase que corresponde co que podemos chamar, que eu trato de recuperar en algún texto que aludeu o profesor Núñez Seixas, como unha estrategia galeuscana na configuración dun futuro político para España na hipótese de poder derrubar a ditadura de Franco. Nesta estrategia galeuscana, galeusca significa Galicia, Euskadi, Cataluña, hai, por tanto, unha combinación de partidos, de organizacións, de gobernos que son capaces de establecer algún tipo de alianza co goberno republicano no exilio, coas institucións republicanas que se foron recompuñendo en México a partir dos anos 43-44, pero esta etapa, digamos que ficou cancelada coa crise do goberno Giral, especialmente coa saída do goberno de Castelao e coa viraxen que non só o republicanismo español, sino tamén o socialismo, e incluso en parte outras organizacións como a CNT impulsaron para reordenar a oposición político-franquismo. E aí o Consello de Galiza veuse nunha situación bastante, en parte desairada e en parte desconocida para él. E a súa reacción foi durante un tempo pois de perplexidade. Castelao non entendía
que estaba sucedendo en París, que cal era a posición que estaba mantendo, sobre todo, a oposición vasca, vasca que era o do goberno vasco, pero do goberno vasco non era só o Partido Nacionalista Vasco, respecto das institucións republicanas, e esta estrategia galeuzcana podemos decir que é profundamente revisada a partir do ano 48, cos pactos ou coa aceptación implícita de que podía haber unha saída monárquica para a caída de Franco, e sobre todo con unha orientación cara a un federalismo europeísta plasmado na primeira reunión que houve do movimento europeo que foi no Congreso de La Haya de 1948, onde parte dos que estaban na oposición a Franco, especialmente os vascos, e outros que non, que eran vascos de orixe, galegos de nacemento, como Madariaga, tamén participaron nelo, pero que xa estaba moi lonxe desta estrategia galeuzcana. De modo que esta é un punto, é un período breve, intenso, de grandes mudanzas, e que fixo, ademais, convirtou o Consello de Galiza nunha institución en parte mitificada, en boa medida polo relato que construiu sobre o propio Consello Castelao, e en parte descoñecida, porque é unha institución que, nese sentido, foi considerada como, se acaba de decir, como unha especie de sustituto dun goberno que non había en ningures, unhas institucións que debían ser creadas, pero que non foran creadas durante o proceso autonómico, e, por tanto, tiña ese valor suplementario de ser un sustituto de algo que non existía. Pero o Consello de Galiza tardou moitos anos, xa despois desta crise dos anos 47-48 e da morte de Castelao nos 50, tardou bastantes anos en recompoñerse, en reorientarse. E entonces aquí podemos decir que hai dúas fases máis das que non vou ocupar. Unha fase que sería dos anos 50, toda a década dos 50, que ten unha vida pouco activa, só é capaz de organizar, importante, o Congreso de Emigración Galega, celebrado en Buenos Aires en 1956, que foi un esforzo extraordinario por incorporar e por reunir todos os núcleos de emigrados galegos de Argentina, pero tamén de Uruguai, e tamén de México, e tamén de Venezuela e de Cuba, de modo que, e algunhas voces procedentes do propio interior ou de Europa, de modo que este Congreso de Emigración Galega foi, creo que, un evento moi importante, pero o que queda deste período dos anos 50 é máis ben os problemas do Consello, os problemas internos dos seus propios fundadores, da necesidade de incorporar nova xente, pero non haber consenso sobre que figuras incorporar, e algúns, por tanto, disensos moi importantes, tanto respecto dos emigrados como do Consello co interior. Finalmente, esta situación adquire un novo perfil a partir de 1960-61, podemos decir que esta é a última fase do Consello de Galiza, é unha fase na que unha nova xeración se fai cargo do Consello, unha nova xeración que en parte rompe cos fundadores, con algúns fundadores, non con todos. Se rompe, Castelao estaba morto, manteñen a Suárez Picallo e Alonso Ríos, Elpidio Villaverde estaba morto, pero incorpórase, manteñen a Suárez Picallo e Alonso Ríos, e incorpórase algúns novos que, ainda nos anos 40, apenas tiña protagonismo na vida da societaria de emigración en Bos Aires. E quedan fora algúns dos máis conspicos apoios de Castelao desde que Castelao chega a Argentina en 1940. Fundamentalmente, José Brito Braira e Rodolfo Prado, que eran os seus Prado, o seu conselleiro, a Braira, non sei como definilo, sería así como o seu xefe, o seu centurión de defensa policial ideolóxica, identitaria, o que se saltaba cando oía a palabra España, e, por tanto, era unha especie de alerta para que permitía preservar a identidade dun modo máis directo, que nin o propio Castelao probablemente era quen de facer. Recordo isto como unha anécdota cando fixemos o
o Congreso Castelao, hai xa moitos anos, en 1976, na Universidade de Santiago de Compostela, el foi convidado a participar e veu. Era un congreso con moita xente moi diversa, especialmente de fora de Galicia, e tuvemos a mala fortuna de que cando ele entrou no Paraninfo da Universidade de Santiago estaba a falar un profesor catalán, nun momento que estaba mencionando a política de España. Foi no momento en que ele abriu a porta, exclamou: "Se o sei, non veño. Para escoitar falar de España, a que vin aquí?" Pero no medio daquela asamblea. En fin, pois este Consello reorganizado despois dos anos 60, 61, fai de todas formas un traballo moi importante, pero que non é comparable a outros traballos das organizacións exiliadas, que é establecer xa definitivamente unha delegación en Europa e, por tanto, abandonar o isolacionismo porteño e tratar de incorporarse aos movimentos de oposición a Franco, vinculados en grande medida ao movimento europeísta. E aquí dase unha contradición bastante notable, e é que o Consello vincúlase a unhas figuras que foran republicanas, pero non nacionalistas en Francia, a familia Al-Bahar, e ao propio tempo non ten relacións coa oposición interior cultural, que por outra parte estaba moi vinculada ao movimento europeísta, de modo que había europeístas dentro de España que eran rexeitados polo Consello de Galiza para ser mesmo os seus interlocutores, digamos, sobre todo o Grupo Galaxia, especialmente Ramón Piñeiro, ser os interlocutores no interior do Consello de Galiza, e ao propio tempo o Consello de Galiza colaboraba con Xavier Al-Bahar, era o seu delegado en París, que ao propio tempo era o segundo de bordo, nada máis e nada menos que de Julián Gorquín. E Julián Gorquín era o principal factor da oposición, digamos, anticomunista e antifranquista, que se actuaba no medio español, no medio iberoamericano, nos anos 50, nos anos 60. Xuntos facían, el mesmo traballaba como subdirector da revista, por exemplo, da revista Mañana, que inspirou Ridruejo, e a revista Cuadernos, e outros. De modo que, supostamente, unha organización que era moi autónoma, moi antiimperialista e todo isto, tiña delegado en París a unha persona que cobrase, pero que formaba parte dos grupos aparentemente apoyados, non direi financiados, para non ser excesivo, polas fundacións americanas e probablemente polos propios servicios de inteligencia americana. Son contradiccións que a vida nos deixa, en fin, de vez en cando. Pero esta última parte pois é quizá máis coñecida, hai varios textos que se ocuparon dela, pero xa é outro consello. Se creéramos a un dos seus fundadores, a Braira, nunha carta moi posterior, escrita en 1986, cando veu ao Congreso de Castelao, escrita a Díaz Pardo, dice: "O Consello deixou de funcionar cando Puente, Prada e eu", o trío, o gran trío de apoio a Castelao de Buenos Aires, e dice, engade, asesorados por Tobillo, e retiramos a RID, e retiramos o apoio ao Consello de Galicia. Bueno, en fin, por tanto, estas tres etapas, que están máis ou menos pergeñadas así, vou ocupar non moito tempo da primeira, para que quede lugar algún tempo para o debate ou para preguntas ou o que for, non? Bueno, do que vou falar, entonces, é de 3 ou 4 aspectos que teñen que ver co que acabo de anunciar, as orixes da propia estrategia galeuzcana que ven da Guerra Civil e de existencia de procesos de elaboración e plebiscitación de estatutos de autonomía en Cataluña, en Euskadi e tamén en Galicia. Por tanto, sin este precedente da República e da guerra, non é fácil entender que é o que pasa despois. E aquí encoméndome como figura inicial, como frase inicial, como moto inicial a esta famosa expresión de José Calvo Sotelo, pronunciada no Sonto Gurumea en San Sebastián en 1935, cuando
exclamou que prefería unha España vermella, roja, a unha España rota. El, que era líder da renovación española, da posición máis tradicionalista, máis conservadora dentro do panorama da República Española, ante a hipótese de que houbera o que Menéndez Pidal chamaba unha balcanización de España, e dicía un filólogo moi positivista, moi erudito, ante esa posible balcanización, el prefería, naturalmente, unha España vermella, unha España. A guerra foi perdida, creo que é sabido, isto deu lugar a un exilio masivo, e exilios non só de xente común, senón exilios institucionais, exilios de partidos, exilios de grupos ideolóxicos. Dentro destes exilios republicanos é onde hai que inserir, ou colocar a estrategia de Galeuzca, que na práctica é a formación dun Consello de Galiza como algo equiparable ao goberno vasco e as institucións catalanas. Non direi de momento se era a Generalitat de Cataluña ou se era o Consello Nacional de Cataluña ou se era a Solidaridade Catalana, en fin, o asunto catalán é un pouco difícil bueno, non é difícil, pero ten aquí máis expertos na sala que explicarán no seu momento, de modo que, en todo caso, foi o fruto desta recuperación da actividade política por parte dos exiliados e da recuperación da estrategia galeuzca dentro dos exilios. Os fitos máis importantes desta estrategia foi a súa incorporación ás Cortes de México e logo ao Goberno da República e un estreitamento das relacións entre vascos, cataláns e galegos, un apéndice que para nós é moi importante, que foi secundario, pero que simbólicamente é moi importante, que é a tentativa de incorporar tamén os portugueses nesta idea de unha oposición ás dictaduras ibéricas. Para Castelao, tamén para os vascos, menos, curiosamente, para os cataláns, que son os fundadores do iberismo do século XX, na práctica, non? Era moi importante a relación cos portugueses, especialmente cos portugueses que estaban exiliados ben en Brasil, ben en París. Despois faría alguna referencia, incluso textual, a este tipo de exilio portugués, con algunhas figuras, Don Miguel dos Santos, Antonio Sergio, o Armando Cortesão, que estaba en Londres, o Jaime Cortesão, que moraba no Río, que o Morais Pinta e o Morais Pinta e algúns. Finalmente, direi algunhas cousas sobre a viraxe de 1948, xa acabo coa morte de Castelao e coa, digamos, remodelación do Consello en 1950 e o que veo despois prácticamente xa o teño contado nesta introducción que acabo de facer. Ben, a tradición republicana e da Guerra Civil foi moi importante para configurar a estrategia de oposición non só do goberno republicano, senón dos gobernos autónomos de Cataluña, País Vasco e mesmo de Galicia. Este texto que descubrín hai pouco, estes mapas, este texto e este mapa, forma parte do conxunto de documentación que Castelao, en 1944, dice que lle leva a Luís Tomiño. Depois direi por qué, pero ainda non identifiquei de todo qual é a orixe cando foi publicado isto, pero, en fin, foi publicado durante a Guerra Civil, e o que ven a decir é que unha solución para España, para a Guerra Civil, tiña que ter en conta, sobre todo, as nacionalidades ibéricas, e que nunha paz permanente non sería posible sin esa. De modo que, durante a Guerra Civil, xa había unha consciencia por parte, sobre todo, do bando republicano, de que era necesario preservar esta tradición, digamos, de gobernos autónomos e de alianzas entre estes gobernos autónomos e o propio goberno republicano central. De feito, isto sucedeu durante toda a Guerra Civil. O ministro de Xusticia máis importante da Guerra Civil foi o vasco, nacionalista vasco, Manuel Dirujo. A Esquerra Catalana colaborou tamén co goberno republicano, de modo que, neste sentido, había xa unha tradición de
de colaboración entre gobernos que despois é trasladada ao propio exilio. Por parte dos galegos, aínda que aquí figuren honrosamente, incluso coa cor que lle corresponde máis ou menos á súa bandeira, neste mapa que non sabemos quen faría, pero que como está publicado inicialmente nun texto de Galeuzca, pero non na Galeuzca posterior que se fai no 44-45, sino nunha publicación anterior. Digamos que este mapa revela que tamén para os republicanos e para a visión, para algunha mirada exterior, digo que hexemónica, Galicia tiña un perfil político, a pesar de estar do bando franquista, interesante. Isto conecta coa acción dos republicanos, dos galeguistas, republicanos e galeguistas, que quedaron do bando republicano e que actuaron durante a guerra en Madrid, en Valencia e en Barcelona, publicando revistas, colaborando con algúns gobernos. Hai unha figura que é moi controvertida, que logo Castelao terá moitos problemas con ela, que é Joan Xosé Pla, que non nada que ver con Josep Pla, ainda que quizá dunha mesma orixe étnico, porque este nacera en Viveiro, que probablemente era dunha familia inmigrante de orixe catalana, sin duda, non? Pero este Joan Xosé Pla, que xa traballou no galeguismo en tempos de paz, ou sea, antes da guerra, en Galicia, logo estivo en Barcelona. En 1938 escribe unha carta a Luis Seoane, en abril do 38, anunciando que están a punto de sair para Buenos Aires, el e Castelao, para facer unhas conferencias e unhas actividades con cataláns e con vascos. Cual quere decir que esta idea de estar constantemente mantendo unha relación entre cataláns, vascos e galegos mantívose mesmo durante a guerra. Este Pla alude a unhas conferencias de Castelao e de Pau Vila e alude a necesidade de estreitar estas relacións intergaleuzcanas ou galeuzcanas. Expresamente, ele fala dunha política de Galeuzca coa porta en marcha dun plan de solidaridade vasco-gallega-catalana para la protección de los actuales refugiados y los que hubiera en lo sucesivo. E tamén o propósito de celebrar un Congreso Nacional Galego. O que acontece é que Castelao aos poucos días vai á Unión Soviética. Tiña idea de ir a Buenos Aires mesmo de embaixador, pero non foi elexido polo goberno da República como embaixador. Por tanto, inicia outro periplo. Ese periplo leva á Unión Soviética, na que ven encantado, como casi todos os visitantes daquela época, e logo vai aos Estados Unidos, recorre os Estados Unidos de punta a punta, e finalmente, en 1940, vai a Buenos Aires. De modo que esta idea do Pla e de Castelao de 1938 non se puxo en marcha, pero o que quero con isto sinalar é que é sobre este fondo sobre o que se vai a construir logo que a actividade no exilio. Naturalmente o exilio foi bastante diverso, non? É masivo, como saben. Este é o exilio máis ou menos aproximado do exilio español, o exilio republicano español. Dous centros fundamentais, un é Francia, e logo outro menos importante que é México. No caso do exilio galego, foi moito máis importante Buenos Aires, algo, non moito México, algunha presencia nos Estados Unidos, na República Dominicana e naturalmente tamén en Francia. Pero a novedade do exilio galego, como xa aquí xa se indicou por parte de Susa Manuel, e que foi obxecto de algunhas ponencias no Congreso de 2001 aquí nesta mesma sala, é un exilio específico porque non foi tan numeroso, isto é evidente, porque estaba do outro bando, estaba en territorio sometido ao bando franquista, pero sobre todo porque tiña moitos menos recursos. Desde logo, este é un dato moi importante, porque os recursos que manexaron os republicanos foron cuantiosos, tanto os levados polo grupo de Negrín coa construcción dos SERES e servicio de evacuación de refugiados españoles, como que foi un grande recurso, tesouro do barco Vita, atracado primeiro en Veracruz e logo en Tampico,
que foi, digamos, non sei, hai máis, non son experto neste punto, pero incautado, en certo modo incautado, por Indalecio Prieto, e convirteu esta ocasión nun dos seus mellores e máis importantes recursos para actuar na política do exilio. Pero fose a través do SERE, como a través da JAE, Xunta de Apoio a Refugiados Españois, que foi a que creou Indalecio Prieto, e outros, o republicanismo, os exiliados republicanos tiveron unha importante cantidad de recursos, mesmo recursos que permitíanlles, pois, non só pagar as viaxes, sino tamén atender aos que salían dos campos de concentración, aos que chegaban aos lugares de destino e non tiñan traballo. Só, por exemplo, no SERE, o primeiro ano, houve na conta de ingresos e gastos que presenta o seu secretario xeral, que foi Alejandro Viana, un diputado galego, Alejandro Viana Esperón, figuran en torno a uns 98 millóns de pesetas, que serían como, naquela altura, como 30 millóns máis de francos, o cual era unha cantidade moi respetable, e isto era moito menor do que puido manexar, do que se puido manexar posteriormente. De modo que, frente a isto, o exilio galego carecía destos recursos. O exilio republicano era moi importante. O exilio vasco tamén un recurso moi grande. Porque o exilio vasco foi capaz non só de, dado que acabou a guerra con un pacto del mesmo, senón tamén que constitueu unha sociedade anónima, unha sociedade mercantil en Inglaterra, con sede en Londres, dirixida, creo que por un antigo representante da Casa Sota, a Viera Sota, que se chamaba Ángel Gondra, que les permiteu, a través desa sociedade mercantil, dispoñer de importante cantidad de recursos para facer frente aos seus gastos, ás súas sedes, o seu traballo en Londres, o seu traballo en París, o seu traballo no País Vasco francés, o apoio a toda a oposición, e o mesmo, ainda que en menor medida, o exilio catalán, que tamén tivo algún recurso. Frente a iso, o exilio galego careceu de recursos. Entón, que explica, en boa medida, que o exilio galego se concentrase sobre todo en América, especialmente entre as masas emigradas. E isto que explica a fortaleza de Castelao e do Consello de Galicia. Porque outro tipo de exiliados, os que estaban en Nova York, os que estaban en México, os que estaban en Francia, tiñen que sosterse basicamente ou ben do seu traballo, era sempre fácil, ou ben de recursos que obtiñan da súa participación no goberno da República. Ben como funcionarios, ben mesmo incluso como altos funcionarios e incluso como ministros. E os grupos políticos, incluso os gobernos, cobraban do tesouro da República, digamos, unhas cantidades bastante notables, hasta que non tuveron máis, non? De feito, cando vai a París en 1946, un anarquista galego, por certo, que era o secretario da Alianza Nacional de Forzas Democráticas, Juan García Durán era o pseudónimo del, chegou a París e ali estaba de ministro un colega seu que era José Leite, e dice, como un día foi a cobrou 60.000 francos, invitónos a cenar a Penedo, Viñeiro, e a min, e cenamos completamente. Este detalle que, en fin, eu creo que foi ben pagado naqueles dous que Penedo e Durán, ou Costa, como se chamaba, que foron a Francia en 1946, que foi ben pagado o que acababa de comprar José Leite. Non gastou todo na cena. Ni moito menos. O propio Castelao, que non tiña un duro, o patrimonio que tiña aquí en Galicia foi expropiado. Se valorou en 90.000 pesetas, todo quanto tiña. Entonces, fondos, recursos, o sea, depósitos bancarios, libros, roupas, non tiña casa, non era del, era das irmás, de 90.000 pesetas, non puido levar ni unha peseta. Frente a eso, esta xente que estaba no exilio, algúns deles algo cobraban. Con exilios distintos en recursos e distintos tamén en institucionalización.
e como se constituye o Consello de Galicia. E o Consello de Galiza é, por tanto, a alternativa que un grupo pequeno de exiliados galeguistas e republicanos se considera que debe ser que é necesario para poder actuar na política de recuperación da democracia da República en España. Aquí, en 1944, Castelao, nunha das cartas, esta idea repite bastante, nunha das cartas que ele envía aos galeguistas do interior, fai unha especie de mapa do que consideraba o exilio galego, ou oposición, faltalle só mencionar directamente un punto. Dice que o Londres, Cataluña, o Nova York, Euskadi, Bos Aires, Galiza, teñen planteada unha loita contra o centralismo cerril dos pasados tempos, agora reverdecido no México, Madrid. É difícil resumir en tan poucas palabras cual era unha posible visión do exilio político en 1944. E era que estaba unha institución representando os exiliados catalanes en Londres, que era o Consello Nacional de Cataluña, dirixido por Pisuñer, Batrueta, Batista e Roca e outros. Un grupo que estaba en Nova York, en Washington, dirixido por Aguirre, es decir, o presidente do goberno vasco, despois de haberse liberado dun periplo de un ano por lugares ignotos da Europa hitleriana, e que foi capaz de reconstruir a posición do exilio vasco e de unir institucionalmente todo ese exilio e de cancelar o Consello Nacional Vasco formado por os vascos que estaban en Europa, tamén en Londres. Por tanto, Nova York, Euskadi, quere decir, a capacidade de acción de Aguirre e do goberno vasco, en boa medida porque tiñan unhas relacións extraordinarias co Departamento de Estado dos Estados Unidos de América. E, por tanto, eran colaboradores mesmo no proceso de fin de guerra, no desenvolvemento da guerra en Europa. Dícese, eu non podo acreditar, que os seus informes foron importantes para o desembarco de Normandía, dado o coñecemento moi preciso das costas atlánticas de Francia. Non sei se foi así de todo. En todo caso, é evidente que tiñen un papel importante no caso de Nova York. De Bos Aires, Galiza, quere decir a posición de Castelao e dos exiliados no Río da Plata, e especialmente en Bos Aires. Finalmente, México, Madrid. En México, Madrid representa o que Castelao entendía como os peores defectos dos republicanos, o que ele chamaba despectivamente os repúblicos, non os republicanos. É dicir, aqueles que, como Indalecio Prieto, como Fernando de los Ríos, e sobre todo como moitos diputados galegos, por exemplo, Pedro Longueira, Edmundo Lorenzo, até o Alejandro Viana, que era de izquierda republicana, sostiñan en México como alternativa ao futuro da península, é dicir, non recoñecemento de Cataluña, do País Vasco, de Galicia, non aceptación dunha hipótese dunha república federal, non aceptación dun dereito de autodeterminación, en fin, todo que Galeuzca e Castelao e outros, e Aguirre e Pisuñer, sobre todo, máis que Tarradellas, estaban a defender naquela altura, tanto en América como en Europa. Sobre este panorama, digo que lle falta un punto, que sería o Madrid real, ¿no? E Compostela, incluso. Castelao ainda non coñecía, naquela altura, que era o que estaba a facer a oposición interior. O coñecía moi mal. Comezar a ter tratos ou ter relacións naquele mesmo ano 44 cos galeguistas do interior, que se estaban reconstruindo, reorganizando, e que estaban participando no que era o principal movimento de oposición interior a retos monárquicos e de algúns militares, etc., que era a Alianza Nacional de Forzas Democráticas. A Alianza Nacional de Forzas Democráticas actuaba, bueno, en Madrid, tuvo algúns en Barcelona, pero tamén algúns en Santiago de Compostela, aquí, na rúa que moitos dos nosos convidados usaron hoxe para vir do hotel a este lugar, na rúa do Preguntoiro, dice Borobó, por lugar unha reunión da Xunta Galega da Alianza Nacional de Forzas Democráticas, na que acordaron definir unha estrategia de conexión co exilio e, por tanto, de reforzamento das estrategias políticas de uns estados. Entonces,
O exilio era diverso en número, en recursos, e estaba disperso en bastantes lugares. Isto dice Castelao no ano 44, pero finalmente o exilio, despois dun período breve en México, coas cortes non natas, ou sea, non reunidas de xaneiro do 45, e as cortes xa plenas de outubro do 45, deslócase a Europa e a París. Por tanto, París convírtese, desde o ano 46, no centro neurálxico do exilio. Logo, volverían a México, volverían a Buenos Aires e outros. Bueno, e con isto xa chego que debía ter contado antes, que o Consello de Galiza. Direi só tres cousas. Bueno, o Consello de Galiza, primeiro, que o Consello nace como unha institución galega que quere actuar en representación de Galicia, en representación non de partidos, senón de goberno. E hai algúns precedentes. Aquí, nos fondos de Ramón Piñeiro, descubrimos un texto que non sei, non teño noticia de que fose algún día realidade, que propoñían facer en Buenos Aires e en Montevideo, e taco de Montevideo está sempre engadido posteriormente, unha xunta de Galicia, que sería unha reunión dos dirigentes políticos das colectividades, das masas emigradas de Buenos Aires e de Montevideo. Esta xunta de Galiza consta de 6 páxinas, 6 cuartelas, a cada ao final un paratexto de difícil interpretación, que non teño moi claro que non escribemos. Está escrito a lápiz. Política de realidades a lápiz. Política de ideas. E aquí teño dúbidas se iso escrito en Buenos Aires ou escrito en Santiago de Compostela. Parecería a lógica máis ben escrita en Santiago de Compostela, mas a letra non é especialmente... Podría ser de Piñeiro, esa letra escrita a lápiz, pero non estou moi seguro que sexa de Piñeiro. En todo caso, hai un precedente que este Xunta de Galiza que se consideraba como un órgano representativo de todos os emigrados galegos de Buenos Aires e de Montevideo, expresión da vontade das colectividades residentes nas capitales do Plata e que quería ser congruente coa contribución extraordinaria que o autonomismo galego fixeran todas as sociedades galegas, especialmente a Federación de Sociedades Galegas, o Centro Galego durante a República, e, por tanto, concebido como un órgano que leva ante o mundo a vodos galegos amordazados polo nazi-feixismo. Unha composición de 5 membros, un presidente, 4 conselleiros, con distintas atribucións, etc. Non é o Consello de Galicia, pero un precedente do Consello de Galicia. E sobre este precedente, como se constituye o Consello de Galicia? O Consello de Galiza constituíse, como dixen antes, en 1949. Este acta de constitución, que está 100 veces repetida en moitos fondos digitais, etc. É unha institución que foi creada, como dixen, en 1944, sobre todo con este precedente da Xunta de Galiza, pero non para representar os emigrados, senón para representar os políticos exiliados, ou a política exiliada, e a legitimidade que levaban antes da guerra. Por tanto, o Consello de Galiza muda bastante o sentido que tiña a Xunta de Galiza. Como foi constituído este Consello? Pois foi idea de Castelao, pero un asesoramento moi forte de Lois Tobío. Castelao fai varias viaxes a Montevideo e asesórase con Lois Tobío para poder, digamos que, argumentar a existencia deste Consello de Galiza. Lois Tobío era un diplomático galego que fora responsable da delegación española en Bulgaria até a Guerra Civil. Logo, cando Bulgaria recoñeceu o goberno de Franco, tivo que retornar e incorporouse ao Ministerio de Asuntos Estranxeiros posteriores e foi como o segundo, terceiro de bordo de Álvaro del Valle, pero máis como experto, como técnico, non como político. El mantívose como galeguista, formaba parte
grupo galeguista dentro da zona republicana, pero tiña esta formación boa de dereito público, foi traductor de Germán Heller, estivo na Alemanha un tempo, na época en que estivo tamén Francisco Ayala, en fin, que tiña moitas destrezas, podemos decir, para poder ser o asesor de Castelao. Castelao, cando vai a visitalo, e cando lle leva aqueles documentos que parcialmente fixen aquí mención, e retorna moi contento, di Castelao, cheguei preñado de canto ti me dixeches, dille nunha carta ao propio Tobío. Certamente eu necesito de ti porque xa non teño tempo de improvisar o camiño que nos leve ao exterior. E isto que daqui sae, por tanto, o Consello de Galicia. O Consello de Galiza é a unión, é unha institución que crea Castelao cos 4 diputados que residen no Río da Plata, básicamente en Bos Aires, naquela altura aí, algún despois marchou. El, como principal mentor e presidente, Alonso Ríos, que fora diputado agrario en Galicia como secretario, Ramón Suárez Picallo e el Pillo Villaverde. Esta composición, que aparentemente parece casi igual que a da Xunta de Galiza, recolle diputados, non recolle persoas elixidas polas masas emigradas. E son diputados que, por tanto, según o tese de Tobío, manteñen a legitimidade que lle deran as urnas e a súa votación popular en 1936 nas eleccións do Frente Popular. Isto é o que lle permite a Castelao realmente legitimar, e a Tobío legitimar esta institución, que se concibe como un corpo de dirección política, aquí está escrito, para agardar, manter e defender a derradeira vontade de Galiza que arrinca legalmente do Estatuto plebiscitado en 1936 e, por tanto, é definido como un fideicomisario, como un fideicomisariato, como unha institución que garda temporalmente, ata que haxa un novo plebiscito, novas eleccións, nova situación política, a última vontade do povo galego. Esa vontade está agardada polos 4 persoeiros que son asistidos, pero non son eles os guardiáns, dun extenso núcleo de emigrados galegos residentes, e aquí unha frase que é repetida ata a saciedade, originaria de Castelao, que son residentes en Bos Aires, é dicir, na metrópole ideal dunha Galiza libre. Metrópole ideal, outras veces chamalle a metrópole da Galicia libre desterrada, en fin, ten varias versións, pero podemos decir que esta é a máis oficial, metrópole ideal dunha Galiza libre. E os objetivos son poder falar de igual a igual co goberno vasco e coas institucións catalanas. Por tanto, defender ideas parecidas ou análogos a eles, por exemplo, o dereito de autodeterminación. Descartan o separatismo, aquí está exposto tamén, de antemán. Castelao nunca apoiou nin nos peores momentos, nos máis tristes, unha opción arredista, independentista, de separación, arredismo en galego, senón que el aboga por unha unión pasionada de todos os povos diferentes de España, ou mellor dito da península, é dicir, incluindo tamén, se é posible, o componente portugués. E aboga por unha democracia política, agora ben, unha democracia política como entendemos agora, non é unha democracia política de individuos, sino unha democracia política de povos. Que son os povos os que son os verdadeiros suxeitos do dereito político. O que está aquí, no fondo, neste debate, é que había unha idea de facer un plebiscito para resolver o contencioso de que facer despois de Franco. E ese plebiscito debía ser un plebiscito no que votasen todos os cidadáns españois, ou había algunhas votacións, algunhas decisións previas que debían ser respetadas. Como dixo a Furia Guerra, é posible que os extremeños e andaluces decidan sobre o que queren os vascos. E aquí está implícito o mesmo problema. É posible que os valencianos ou andaluces ou madrileños decidan sobre o que é bom para os galegos. Por tanto, é democracia política, pero de povos que son verdadeiros suxeitos de dereito político, tanto de soberanía. Non hai separatismo, pero hai este recoñecemento dunha identidade política con dereito específico.
Finalmente, esta acta de Constitución autoriza ao presidente a levar as negociacións de alianza cos presidentes de Euskadi e de Cataluña e ser unha institución equiparable aos gobernos vasco e catalán. De modo que é unha alianza, está previsto para formar unha alianza de gobernos e non unha alianza de grupos políticos ou de partidos. Esta é a novedade máis importante do Consello de Galicia, porque reforza a idea de un futuro para España basado nas 4 nacións, ou 5, porque unha quinta. Hai 3 que son evidentes, que son o resto, Cataluña e Euskadi. Hai unha que é posible, para Castelao é clara, pero para outros non, que é Galicia. E hai outra que é hipotética, que é a nación, pero que non se sabe se poderá incorporarse, que é Portugal. Por tanto, sería esta concepción unha España plurinacional ou unha península, escrito por Castelao con España, con H, xogando coa palabra España antiga, en portugués, e, por tanto, que podía ser 4 ou 5 de nación. Bueno, a vida do Consello de Galiza foi bastante difícil porque tuvo moitos detractores desde o principio e tivo poucos apoios. Detractores no sentido que houve moitos diputados que estaban en América e en Europa que máis ou menos decían eu tamén podría ser membro do Consello de Galicia, pero non fun chamado, non fun convocado a isto. Portanto, aquí había diputados que se consideraban despreciados e diputados que podían estar de acordo pero que non foron chamados. Por exemplo, Portela Valladares, que era o ex-presidente do goberno, estaba en Francia, en Bandol, cerca de Marsella, podría formar parte, pero non chegou a facer en ningún momento. Os que estaban en México, basicamente republicanos ou socialistas, foron frontalmente contrarios ao Consello de Galicia. Isto significa que esta decisión de facer o Consello que os 4 diputados que estaban no plata tivo unha ventaxa de unidade ideolóxica e de acción, pero tivo unha desventaxa de representación bastante evidente. De feito, un dos problemas que tivo o Consello de Galicia para relacionarse co interior e con Europa en xeral, co exilio republicano, foi justamente esta situación de debilidade representativa. Ben, finalmente constituíse, aquí, esta é unha das fotos posibles do Consello de Galiza, aquí aparece Castelao con Alonso Ríos, que é o que ten un traxe branco, moi clariño. Hai algúns cataláns, hai un catalán e un vasco, é dicir, Serra i Moret e Aldasoro, que eran os que máis ou menos mantiñan unha afición en Bos Aires de que facían un galeuzco, que facían moitas reunións, discursos, mítines conxuntos, nos que falaban un vasco, un catalán e un galego. O sea, normalmente eran Castelao, Serra i Moret e Aldasoro, o cual esta idea de galeuzca pues estaba xa fomentada na práctica desde o principio. Pero o Consello de Galicia pues, foi, nese sentido, unha institución bastante vinculada á figura de Castelao. Un grupo pequeno de apoios, mesmo de donantes. Aquí, por exemplo, reproduzo os contribuintes pro Consello de Galicia, que Castelao concibeu como un grupo de xente que contribuíse como os antigos seminarios todos galegos, que tamén tiñan uns patronos honorarios que daban un diñeiro. ¿No? Aquí son 12, é un simbolismo bastante evidente, con moita diferencia na súa contribución. Foi sempre a pedra angular de Castelao en Bos Aires ata a súa morte foi Manuel Puente, que vivía en Rivadavia 2000 e pico, Puente, Rodolfo Prada e a Braira. Puente é o que máis contribui, a Braira e Rodolfo Prada pues, contribuyen algo menos, pero en conxunto é pouca cousa. Para que lles daba estes ingresos? Comparados co do goberno vasco, os republicanos españois, pues isto é menos que liliputiense, ¿no? Isto é un pequeno óvulo para pagar os cablegramas que enviaban a Europa, ou que enviaban a París, ou que as conferencias telefónicas, unha facía moi pouquinho, pero todo, cablegramas, é para pagar o que lles correspondía da revista Galeuzca.
e para pagar algúns gastos cando tiña que ir a Montevideo ou en algún punto tamén en Madrid ou en París. En fin, o Consello promoveu a publicación desta revista Galeuzca, que é unha revista que reflicte de novo a bella Galeuzca dos anos 30 e dos anos 20. Foi en boa medida impulsada por Castelao e polo Grupo Galego. Foi moi idea de Castelao, pero no que participan moito os vascos e en menor medida os cataláns. A revista dura un ano aproximadamente, é o que permite manter viva a idea desta alianza galeuzcana. Do que xa vou acabando, que me extendí moito ao principio, podemos decir que os fitos importantes do Consello de Galiza foron realmente, a parte de publicar a revista Galeuzca, a parte de visibilizar esta alianza entre os tres gobernos das nacións ibéricas en Estado, a parte de lanzar sempre unha referencia á oposición democrática portuguesa, o seu principal, digamos, logro foi establecer relacións co interior, cos galeguistas do interior, e promover a presencia institucional de Galicia nas gobernos republicanos. Hai que recordar que o primeiro goberno republicano, despois dunha tensión moi notable en México, da que Negrín votado deixaba a marxe, conflito, etc., é encargado a un republicano, que foi Giral, a fin do ano 1945. Este goberno conta co apoio de vascos e cataláns, é dicir, con ministros, un ministro vasco e un ministro catalán, non por ser nacido en Cataluña, senón por ser de obediencia política ao Partido Catalán, ou Partido Catalán, ou Partido Vasco. Nesas cortes están presentes tamén os diputados que forman parte do Consello de Galicia e loitan por recuperar o Estatuto de Galicia, que quedara in parte uns infidelios nas cortes de Montserrat e que non fora nunca aprobado polas cortes, e tamén para seren acollidos, o sea, para incorporarse ao goberno. Pero na fase mexicana non hai concordia sobre que galego escoller para ir ao goberno presidido por Giral. Porque hai varias alternativas. Hai alternativas que están en México, que son un pouco débiles, porque son basicamente socialistas negrinistas. Hai alternativas que están en Francia, por exemplo, Portela Valladares, ou hai alternativas que sería alguén do Consello de Galiza, basicamente Castelao, ou algunha alternativa do interior que hipotéticamente podía ser Ramón Piñeiro. Estos movimentos políticos en México están en relación co funcionamento da Alianza Nacional de Forzas Democráticas que actuaba no interior, que acordou apoiar tamén un estreitamento das relacións co exilio e tamén poñerse reforzar o goberno Giral que acaba de chegar a Francia coa incorporación de alguna figura nova. E aí entraron un que non apoiaba a alianza, que foi un comunista, nada máis e nada menos que Santiago Carrillo, un conservador que foi Sánchez Guerra e un galeguista que foi Alfonso Ruiz. Para negociar e resolver estes asuntos temos dous testemunhos moi diversos. Finalmente foron amigos porque coincidiron no cárcere en Alcalá de Henares, e logo no exilio, algo, pero pouco, porque no exilio, quero decir, nos viaxes que fixo Piñeiro anterior, que foi por unha parte Ramón Piñeiro, por outra parte Luis Costa alcalde, decir, Juan García Durán, un famosísimo cenetista galego, logo exiliado na Australia, Estados Unidos, en Montevideo, en fin, veo para España finalmente. Os dous van a París na mesma altura, febreiro de 1946, e os dous son apoiados para cruzar a fronteira polos mesmos, polo grupo dos nacionalistas vascos do interior, basicamente Joseba Rezola. E os dous son, digamos que, financiados polos vascos. Piñeiro non o di, non sei se foi. García Durán di que cando chegou a Bayona, o goberno vasco deulle 5.000 francos para gastos. E que algo
estaba, por tanto, financiando. Eles dous tiveron relacións e conversas co goberno Giral. Justamente García Durán tivo hasta 3 sesións de debate co propio goberno da cidade universitaria de París. Piñeiro falou bilateralmente con os vascos, cos cataláns, cos galeuzcanos, con Giral. Finalmente foi elexido Castelao como ministro. Con algunhas dúbidas, porque os comunistas non querían a Castelao, os comunistas preferían a Portela Valladares, porque Portela Valladares formaba parte do bloque republicano nacional galego, fundado en Francia por Lister, e con Portela e un tal Piplá e outros, como expresión dunha estrutura máis ampla e máis representativa, supostamente, de Galicia. Eles falaban dun Consello Nacional de Galicia, dentro do Consello de Galicia, pero finalmente é elexido Castelao. Castelao tardou ainda varios meses en chegar a Francia, porque non tiña visado, non tiña pasaporte, porque, en fin, tuvo que ser arbitrado polo goberno da República. Finalmente chegan ele máis Augusto Barcia, que vivía en Buenos Aires, era tamén ministro, veñen no mesmo barco a Europa. E Lasarte, un vasco e algún máis. Aquí, esta é unha foto bastante singular, que na que se reflite, na que se recolle que está Castelao, Barcia e algúns máis están cos grupos portugueses democráticos de oposición a Salazar en Río de Janeiro. Isto sería a mostra, digamos, desa vinculación. Un dos que está aquí é Cortesán, pero non Cortesán que estaba en Londres, que fundou a Comunidade Ibérica da Nación, senón Cortesán que estaba en Río de Janeiro, que era Xaime Cortesán, un xeógrafo moi recoñecido e un director da Biblioteca Nacional de Portugal durante a República pre-salazarista. Chega no mes de agosto a Francia esta revista republicana, La Nouvelle España, dirixida por un republicano galego chamado César Albajar, que recolle bastante ben a súa chegada, a súa mesmo hai unhas declaracións de Castelao, e finalmente pois Castelao, incorporado ao goberno Giral, ten unha experiencia, creo que bastante dura, bastante negativa, e aí é onde se resolve, en boa medida, onde se disolve a estrategia galeuzcana. Esta estrategia de apoiar non só os gobernos republicanos, senón prever un futuro para España, no que os gobernos dos 3 nacións ibéricas sin Estado puderan incorporarse e tomar, digamos, o poder en España e logo convocar co goberno republicano un plebiscito sobre a forma de Estado. Esta idea, que era a idea do goberno Giral, en boa medida, pois queda bloqueada a principios do ano 47 no contexto da Guerra Fría. Non sei se lle pode dar, bueno, algo de crédito pode se dar a este texto de García Durán, pola liberdade, que escribe da súa experiencia, escribe no ano 54, escribe a súa experiencia de ir a París. E ali dice que, entre outras cousas, ten un día con Leiva, neste caso non pagaba Leiva, senón pagaba o ministro de Gobernación, Torres Campaña, teñen unha conversa durante un xantar moi demorado, non? E nesa conversa, según Durán, o Campaña comezou a expoñernos a súa idea. Tiña xa case todos os gobernadores designados e os xefes das forzas da SAD. Era ministro e, como tal, xa se vía en España. Estamos falando de febreiro, marzo de 1946. Cando nos despedimos, claro, esta é unha frase que é difícil de interpretar, porque ele escribe 8 anos máis tarde. Cando nos despedimos, empezamos a rir como nenos. Así como mostrando nós, os anarquistas, éramos moito máis realistas, conocíamos moito bien esta situación. Por qué? Porque viñemos do interior. E sabemos como estaba a situación política do interior. E el, que estaba en París, estaba facendo un país cor de rosa. Un futuro de cor de rosa, que xa se vía na Porta do Sol, chegando, como sempre, todos os exiliados do século XIX románticos, nun comboio, e sendo recibidos na estación de tren como ministros ou presidentes do goberno. No século XX, eso
non sucedeu nen na Revolución Portuguesa, que chegaron de comboio, pero tuveron ainda que traballar moito e ganarse moito o posto despois do Revolución de Abril de 1974. De modo que, como fruto de todo isto, pues, acabo dicindo que 47 e 48 onde se xoga e se cancela en boa medida o modelo de oposición política ao franquismo e de futuro para España basado na estrategia de Galeuz. Castelao é sacrificado como membro do goberno. Isto provocou bastantes discusións, sobre todo entre os vascos. El alega, e creo que non lle falta razón, que foi sacrificado por unha cuña na que interviron os socialistas de Prieto, representado por Llopis, e unha certa frialdade dos cataláns que non apoio todo dos vascos, pero esperaba máis apoio. Por tanto, aquí é difícil interpretar isto, non? Pero no propio momento en que se produce, é dicir, antes de que Castelao despois fixera o seu relato, un vasco que estaba en Londres, que era o chefe da delegación vasca en Londres, Ignacio Lizaso, escribe a Irujo, que era ministro do goberno. Dice, es difícil explicarse la decisión de vascos y catalanes. Para nadie es un secreto que los socialistas van derechamente a apuñalar la República. Es que de hecho los catalanes no participaron en la maniobra que provocó la crisis. ¿Fue acaso neutral la posición de Santaló, que era ministro catalán en este lugar? La única verdad, la que un día lamentaremos, es que vascos y catalanes hemos torpemente posibilitado que los socialistas claudicantes se hayan adueñado del poder. La formación del gabinete Barcia, que viña con Castelao por 2 años, que era unha alternativa, pero que rexeitaron os socialistas, que era continuar a vigilar, dependía de nuestra posición. Qué ocasión magnífica desaprovechar. En a continuación, aquí Giral é sustituído por Llopis. Pero Llopis consigue que vascos e cataláns ingresen de novo no goberno. E que Irujo sexa de novo ministro con Llopis. Cual foi perplexo, unha solución perplexa para Castelao, para Lizaso, como se pode ver, e quizá para moitos outros. De feito, nos conversas que hai naquela altura, e nas notas que puiden ver, por exemplo, no Fondo Irujo, en algunhas outras, pois sempre se fai referencia á injusticia que fixemos con Castelao. Porque Castelao foi sacrificado, era a parte débil da cadea galeuzcana. Cataláns e vascos mantiveronse e Castelao foi sacrificado. Foi sacrificado porque non foi capaz de entender a forza do debate que estaba entrando no exilio, que era esta que aquí chama alternativa monárquica versus legitimidade republicana. O que algún periodista, algún exiliado en México defineu na revista das Españas la mujer del hombre. É que estamos condenados a seguir sendo como la mujer del hombre, convertirnos en la mujer del hombre. Debemos estar mirando cara atrás, de forma que non vexamos máis que república, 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 e sin ver ningún futuro. E aí hai moitas, nesta reflexión, hai moitas coincidencias literarias, por exemplo, o famosísimo texto de Francisco Ayala, coincidencias políticas, coincidencias xornalísticas, teria Daniel Tapia, que estou assistindo en México, coincidencias mesmo en militantes. Estos dos que antes aludín, Ramón Piñeiro e García Durán, pensan basicamente o mesmo. Dirá calquer cousa despois de Franco, pero non a República tal como aconteceu. Podemos decir que vamos a ver, García Durán dice: a postura de intransigencia observada ata aquí da reimplantación da República con todas as súas disposicións como foron feitas durante o período da preguerra ou da Guerra Civil debe ser revisada. Por tanto, foise introducindo este debate monarquía como saída frente á legitimidade republicana, sobre todo porque impuxeron o interior e porque impuxeron os socialistas, basicamente Prieto, pero non só Prieto, e porque tamén derivaba dunha reflexión moi realista, que a fai a veces tamén García Durán, Piñeiro e outros, é que nós sós podemos tirar a Franco
Non. Nós temos que ter aliados no interior. Se os monárquicos axudan a tirar a Franco, pois bendito seja. O que acontece é que Franco non estaba quieto. E Franco, por tanto, tamén reaccionou, pues, entablando relacións coa monarquía, con Don Juan, pactando a formación da vida do seu fillo a España, o anterior rei de España, Juan Carlos I, e definindo España como un reino, que fai na lei de 1947. Por tanto, hai aquí unha combinación de moitos factores. Por tanto, crise do goberno do exilio, reflexión sobre a República, revisar que é o que fixemos republicanos. Conflito entre o exilio e o interior. O interior ten unha visión máis realista, máis directa, especialmente os que eran membros da Alianza Nacional de Fuerzas Democráticas. E o exilio estaba pensando que iba a chegar á Porta do Sol e tomar o poder, como Juan García Durán dice. E logo está a Guerra Fría. E a Guerra Fría, e o salido da Guerra Fría, inaugura outra nova etapa política. E esta Guerra Fría abre moitas portas. Unha, deixa de estar isolado a España franquista. Outra, fai de Europa occidental, un valor superior ao que antes tiña. Porque unha Guerra Fría e cun telón de acero que dixo Churchill, a Europa occidental tiña un conflito coa Europa oriental e coa Unión Soviética. Por tanto, a Europa comezou a ser un obxecto político que antes non era. Un obxectivo político que antes non era. E isto que, no fondo, dá lugar á viraxe de 1948 dun federalismo europeísta. Máis europeísmo que federalismo. Sí. De todas formas, crease un movimento europeo. O primeiro punto de partida é o Congreso de La Haya, e a continuación o Consejo Federal Español, que forma parte dese movimento europeo. No que, claro, se leva por diante algúns dos valores máis importantes da estrategia galego-cana, que é a autodeterminación. Os propios vascos aceptan, primeiro, monarquía, segundo, autonomía. É dicir, a capacidade, digamos, de viraxe e de realismo político. Eso que Leizaola explicou, es preciso tomar todos os caminos. Es preciso tomar todos os caminos. Quiero decir eso. Porque estamos dispostos a todo, sin deixar de ser nós. Eles non deixaron nunca de ser o que son. Pero podían pactar con ese concepto. Por qué? Entre outras cousas, aparte de ser máis sensibles aos cambios políticos, xeopolíticos da época, porque ademais tiña un goberno que era un goberno de coalición. Porque a diferencia do Consello de Galicia, que eran 4 diputados todos iguais, todos amigos, o goberno de Euskadi era un goberno que tiña socialistas, que chegou a ter comunistas, e nacionalistas, un presidente nacionalista. E dentro do nacionalismo de PNV e de Acción Nacionalista Vasca. Por tanto, había unha tradición, mesmo no goberno vasco, de moito máis capacidade inclusiva e máis integración. E o caso de Cataluña pues era un pouco distinto. Entonces, creo que este episodio do Consello de Galicia de Aleuzca, en certo modo, acompaña o que foi moito máis amplio, que foi a viraxe política en Europa, tamén da oposición española, da republicana española, e me atrevería a decir que, en certo modo, prefigura a transición democrática española. Non direi con isto que, claro, vou facer futuro pasado. Xa sabemos o que sucedeu, eles teñen razón. Non. Pero é evidente que monarquía, democracia, europeísmo, autonomismo son os valores que triunfan nesta crise de fin do proxecto. E perden autodeterminación, perden legitimismo republicano, evidentemente, e perde a idea de plebiscito sobre a forma de goberno en España. E gaña Franco. Pisuñer, que era dos máis conspicuos e lúcidos dos nacionalistas, dos políticos cataláns, quizá tamén nacionalistas, nunha reunión privada que teñen cataláns a vascos o 31 de xaneiro de 1949, toman nota, creo que Irujo, pero non sei que tomou nota, do que dicía cada un. Fulano dice, Mengano dice, ¿no? Son estas notas bastante útiles a veces para entender os grandes problemas
través dunhas conversas nun lugar cerrado, submano, supoño, na avenida Marceau, en París, número 11. E dice Pisuñer, el franquismo ha tenido un aspecto en el que ha tenido aciertos. Ha sabido situarse bien en lo internacional. No cometió ninguna torpeza imperdonable. De modo que si no hay acción antifranquista en el interior y fuera no se le quiere echar, fuera quiere decir las potencias democráticas, Franco puede durar mucho tiempo en el poder. Que realmente fue lo que sucedeu. Porque hai que recordar que morreu na cama. En 1975. A xente esquece que morreu na cama, Franco. Pero morreu na cama. 35 anos despois disso. En fin, o Consello de Galiza sigue. Castelao morre el 7 de xaneiro de 1950. Morre con algúns ecos moi positivos e outros algúns distantes. Morre convertido nun mito, como xa, en fin, un artigo que fixo José Manuel se pregunta se é un líder ou un mito, un símbolo, en fin. Quedaron orfos totalmente en Bos Aires a morte de Castelao. Non sabía moi ben que facer. É un pouco entrañable unha reunión que fan aos poucos días na Comisión Intersocietaria de todo o que se ocurre decir, bueno, vamos a declarar o día da morte de Castelao día del duelo. E agregalo o día do plebiscito, o día da patria e o día dos mártires do mártir de Pardo de Cego. En fin, que quedaron como descompostos. Tanto é así que acordan, por pouco tempo, non cubrir a presidencia do Consello de Galiza, nunca máis foi coberto. Por tanto, non houve presidente do Consello de Galiza, houve secretario, foi Alonso Ríos, e logo foi Alonso Pérez, e logo foi Valentín Fernández, e, por tanto, a desaparición de Castelao coincide casi, en boa medida, con este gran viraxe da estrategia galeucana e da estrategia tamén dos gobernos da Presidencia da República respecto do futuro de España. Só hai dúas excepcións, poderíamos decir a isto. Un é a posición dos vascos, que a pesar de todo son os únicos que organizan unha homenaxe en París. Aquí traigo a colación este libro que é fantástico, Crónicas, Castelao e los Vascos, composto en grande parte, creo que por Iñaki Nasagasti, que é unha recopilación de textos, discursos, cartas, documentos do máis sistemático que pode haber sobre a relación de Castelao e os vascos e Castelao. Pois Irujo é o que organiza un discurso, un homenaxe. Un homenaxe convida a falar os republicanos, os cataláns, os vascos, os galegos e os portugueses. É como un símbolo do que era galego. Os cataláns falan, os vascos falan, os republicanos falan, os galegos non encontra quen fale. Escríbelle a Pla, pero Pla non tiña unhas relacións pésimas con Castelao, e, por tanto, manda unha nota, e a nota é lida ali. Despois, noutra carta posterior, dice Pla, menos mal que a voz de Galicia, de algún modo, estuvo presente aí. Estivo a voz de Portugal, o antigo presidente da República, líder no exilio en París, que se chama o general Domingos dos Santos. O Domingos dos Santos intervén, e ademais, a petición do propio Irujo, que sería moi bien recibido que ustedes hablasen da lengua portuguesa, cousa que fixo. E outro eco, un pouco máis tardío, sería el texto, o poemario escrito por Valentín Paz Andrade en Bogotá, en 1954, que se chama Pranto Matricial, que é, en fondo, como un llanto por la muerte, no del torero Castelao, sino llanto por la muerte de Castelao, donde expresa o que foi o pranto da mai matricial. Este texto foi publicado en Bos Aires, en 1955, foi traducido primeiro ao castelán por María Villarín, logo ao vasco e ao catalán, naturalmente, tamén como un criterio galeucano, e acaba, comeza dicindo chora Galicia, chora porque acabas de perder, e acaba dicindo cando ti volvas polo mar, cando ti volvas. Non volveu, pero volveu.
de outra historia que ten que ver con isto. E aquí acaba esta fase do Consello de Galiza, logo ven outra moi larga, que noutra ocasión, si é o caso. Perdón por... Yeah.